Vamos a enseñarvos o coto de Pontemaceira. Este coto do que eu son socio fundador fai 23 anos, xunto con outra xente. É un coto intensivo, que agora xa non é tan intensivo porque non se fan repoblacións, pero é un coto que merece a pena conocer. Eu que ando por moitos cotos, para min é un dos cotos bons da provincia da Coruña. Agora estamos en Pontemaceira, un sitio emblemático. Creo, non está documentado, pero creo que Hemingway pescou aquí, estuvo aquí unha temporada en Negreira, nos anos 30, e supoño que non deixou de pescar aquí, porque era moi aficionado á pesca. No medio do coto temos a área de Fiopans, as correntes de Lens, tamén unha zona preciosa, e a zona de Tapia, que é onde máis pesco eu, porque quedame cerca da casa. Bueno, agora ao final da temporada xa as troitas están resabiadas, é difícil que seamos capaces de filmar unha troita, pero bueno, vámoslo a intentar. Para min a pesca é algo máis que sacar troitas. É un relax, é unha investigación, é unha forma de vida. Eu levo pescando desde os 5 anos neste río, en outros. Para min o máis satisfactorio é montar unha mosca, gracias a eses talleres que no seu día se foron facendo, nos que moitos artesáns galegos demostraron a súa valía, montar unha ninfa e pescar unha troita coas túas moscas. Esa é unha das cousas fundamentales.
Despois, pois o compañerismo, o vivir na pesca, vivir coa xente que está pola beira do río. Suele ser xente que, en general, son xente amigable, xente que conta as súas experiencias. A todos os pescadores nos gusta contar as experiencias. Polo demais, pois, sabemos que os ríos van a menos, pero os que temos realmente afición sempre atopamos un espacio para disfrutar do río. Nos ríos hoxe non é o de fai 20 anos, pero aínda así pois, debemos de procurar relevo generacional. Está sendo moi dificultoso o relevo generacional, porque vas de pesca é raro ver os pais ou os abuelos cos rapaces. Iso antes non pasaba. Os problemas que ten os ríos son problemas derivados da evolución humana, dos vertidos incontrolados, da falta de responsabilidade de moita xente, incluídos nós tamén somos xente. Por lo tanto, eu creo que seguir disfrutando dos ríos vai resultar, pues, vamos a necesitar un pequeno esfuerzo, pero seguramente podemos seguir disfrutando dos ríos. A evolución miña na pesca, eu sempre fui un paisano innovador. Polo tanto, os primeiros pasos na pesca, como todos os rapaces daquela, démonos pescando a cebo, pescando con miñoca ou pescando con usarapas. Eu rapidamente entendín que a pesca que se podía facer de outra maneira, e máis vía que a xente usaba canas de lance, daquela prácticamente non había, solamente a xente pudiente podía ter cañas de lance. Eu empecé a facer as primeiras moscas antes de saber nada, e logo deixeino, porque era máis fácil compralas, o nivel económico subiu, era máis fácil compralas que facelas. Polo tanto, os talleres que se fixeron de montaxe de moscas en Galicia foron, para min, fundamentales. E o que digo ao contrario, pois estará nun confundido. Hoxe en Galicia hai montadores de primeiro nivel a nivel internacional. Eu son moi amigo de ler, teño moitos libros de pesca anglosajóns que son os que escriben máis sobre a pesca e sobre os señuelos, sobre as moscas, sobre como se montan, sobre como se fan as cousas. E a verdade é que montei algunhas moscas que se funcionaban en Canadá, aquí funcionaron tamén moi ben. A hora de montar, basicamente, trátase de enrollar algo sobre un anzuelo. O que pasa que, aínda que hai moitos patróns, os montadores, creo que todos os montadores, e un especial, son moi autodidata, sempre me gusta aportarlle cousas á mosca. E conseguín moscas que pescaban moi ben, que despois resultaron ser lendo manuales que pescaban, que estaban sendo usadas en outras zonas do mundo. A verdade é que montei algunha mosca que, para pescar no Tambre, se queres pescar moscas ou troitas boas, tes que poñer unha mosca desas na bolla. As outras moscas pescan tamén, non é despreciar a ningún montador, pero o produto de investigación fixo que esas moscas, o sea, todos os trallos que pesco eu no Tambre, teñen esa mosca incorporada. E debe ser, pois, mira que pesquei en moitos ríos. En todos os ríos que vou, esa mosca pesca. A verdade é que van pasando os anos e un vai perdendo forza física, bótase de menos non poder pescar as cantidade de troitas que se pescaban fai 20 anos. De todas as formas, un ten que aceptar o paso dos anos con dignidade. Entonces vas cambiando as técnicas, vas cambiando as formas de pescar, vas cambiando incluso os escenarios de pesca e sempre te podes divertir. Eu creo que hasta que me poida acercar a un río, terei forzas para en algún momento, en algún sitio, poder pescar unhas troitas. A verdade é que un sinte envidia
dos pescadores anglosajóns que comparten, os pescadores, a mellor os pescadores españoles ou gallegos, somos máis de ocultar os señuelos. A verdade é que ao largo do tempo atopei publicacións moi interesantes, de algunhas fixen algunha traducción que publiquei en internet. A verdade é que resulta gratificante ver as experiencias que conta cada pescador, a forma de pescar, e despois, en algúns casos, leválas á práctica aquí e ver que funcionan. Iso é interesantísimo, ver que ese sistema, que é un sistema alleo, funciona nos nosos ríos, sobre todo na pesca do salmón e de reo, que son peixes migradores, e hai moi poucos salmóns, pero bueno, algúns hai. Eu agora no remate da pesca, no remate da temporada de pesca, dedicome a ler literatura, sobre todo literatura anglosajona, sobre pesca de salmón, pesca de reo, e a montaje tamén de moscas. Aquí estamos pasando unhas épocas malas na pesca do salmón, sin embargo, aínda que eu cheguei tarde a facerme pescador de salmón, tuve un bo maestro, a verdade, hai que dicilo, un señor que leva moitos salmóns pescados, un don Ramón Barreiro, que era dos que hai esa leyenda que hai por aí, os magníficos de Ulla, era un deses dos magníficos, un pescador que foi capaz de transmitirme os seus conhecimentos, que non é fácil encontrar un pescador de salmón aquí en Galicia que sea capaz de transmitirlle ou que che transmita a un alleo, como era eu, toda a súa cultura salmonera. E cheguei a pescar o salmón no Ulla, e eu creo que quedou máis contento o meu profesor que eu, nese primeiro salmón. Eu que tamén fago un pouco de pesca de competición. A competición é unha cousa totalmente, para min é totalmente distinta á pesca normal, aínda que o objetivo é pescar troitas. A competición é unha cousa que pescas baixo unhas normas, unhas disciplinas da Federación Española de Pesca, e realmente na competición, pois os que lle gusta a competición pasano ben. Eu non son unha persona que o pase moi ben competindo, porque me gusta, pois, eso, a investigación e tal. A competición é unha cousa, é un estrés, hai xente moi boa en competición en España, eu tamén que son membro da Federación, non da Asamblea, que son presidente do Comité de Apelación da Federación Galega de Pesca, temos en Galicia moi bons pescadores de competición. Creo que os clubs de pesca, como a nós, o Club Sociedade Azor e outras sociedades, pois intentan potenciar a competición, o que pasa que non hai xente para a competición. Nós temos moitas dificultades para mandar os 2 ou 3 pescadores que nos corresponden aos campeonatos provinciales, etc. Aínda que temos algún clasificado para nacional, cos poucos que participamos. A calidade das augas en Galicia é manifiestamente mellorable. Eu que teño unha vinculación moi cercana ao que é a planificación hidrolóxica polo meu traballo como funcionario, vexo que resulta-nos difícil e complexo poder ir revertindo esas situacións que se dan nos nosos ríos, as depuradoras que non funcionan correctamente. Eu creo que é un problema social, é un problema de todos, e a administración o que fai é sacar reglamentos e intentar que se apliquen. Se non participa toda a sociedade, temos unha batalla perdida con nosos ríos. As sociedades de pesca para min son fundamentales na xestión da pesca. Nós que gestionamos este coto desde 2023, pero temos tamén o coto do río Barcala, que levamos gestionando 45 anos. Ao largo deste tempo, pois vemos como as dificultades económicas, as dificultades
captación de socios fan que as sociedades vayan a menos. As sociedades son moi importantes porque son as que aportan os deportistas de competición. Non é unha cousa calquera. É desde as administracións concello, que son as que deben de estar máis cerca das... porque, lógicamente, a Sociedade Azor é Azor de Ames, antes era Azor de Negreira e de Ames. Os concellos fai 20 anos tiñan moita máis implicación da que están tendo neste momento. Non sei noutras sociedades como funcionan, pero desde logo que se non hai implicación de todas as administracións, é fundamentalmente da local porque este é un coto semiturístico donde é moi importante para o concello. Igual cousas como as que se están facendo na Ponte Nova, que se fan campeonatos e que repercuten no concello, repercuten no conocimiento, repercuten como reclamo turístico. Son cousas que as sociedades de pesca sí que estamos dispuestas a colaborar e a facer que eso sea unha realidade, porque o río non é só ir sacar peixes, é unha cousa social, non é tanto de pescar, é de pasar o rato no río, é unha cousa saludable, unha cousa que deberíamos de intentar mellorar desde aí. Estes últimos anos estamos asistindo a un enfrentamento entre os pescadores tradicionales e os pescadores sin morte, os pescadores semi sin morte. E a min, eso non o vexo ben, porque realmente xa se pesca sin morte cando non che pica ninguna. E o exclusivo, ir exclusivamente a pesca sin morte e ver que eso é unha forma de gestión non me parece correcto. E nos sitios onde é só pesca sin morte vemos que o aumento de poblacións piscícolas non depende de que pesques con morte ou sin ela. Lógicamente, os deportistas necesitan espacios de entrenamiento, necesitan espacios de tranquilidade, pero como competidores tamén necesitarían pescar en zonas onde hai combinación de pesca extractiva e pesca deportiva. Cada un ten a súa opinión. A miña opinión é que eses enfrentamentos non nos levan a ningún lado. Seguramente acabaremos entendéndonos e facendo que o río sea de todos, disfrutemos todos e que non odiemos uns aos outros. Bueno, eu, como xa estou entrando en anos, estou á beira do río. Eu creo que a pesca no futuro vai ter que resurgir. Non podemos vivir de espaldas aos ríos. Os ríos van a ser uns espacios turísticos, uns espacios onde a administración, os distintos actores van configurar o futuro da pesca. Eu son optimista, penso que volveremos a estar moi cerca do río, volveremos a disfrutar moito do río e entenderemos que os ríos, desde o nacemento, porque o río non é aquí en Pontemaceira, o río é alá onde nace, nos humedales, nas zonas altas, o sea, todos os agricultores, a xente que se dedica ás actividades económicas despertarán e empezarán a ser responsables e poderán as xeracións futuras disfrutar de uns bons ríos. Estou seguro disso. En Galicia temos moi bo plantel de ríos e seguramente eso vai a ser así. Os ríos a estas alturas xa as troidas están moi picadas. Vamos a pasar a outra marxen, intentar pescar a ninfa, xa que é un sitio interesante tamén para a pesca de ninfa. A ver se somos capaces de mover un peixe.
Como vedes, o Tambre é un río moi amanerado. Tivemos algunhas picadas, basicamente de escalos, e bueno, pasámoslo o rato ben. Este río pescase máis ben pola mañá moi temprano, ou atardecer, sobre todo nesta época. E sin máis, pois nada, despídome hasta outra. Y era medio aficionado a la pesca y pescó aquí. No está documentado, pero pescó porque él era muy aficionado a la pesca.